Dende hai varios días, os usuarios do Complexo Deportivo da Cachada xa poden disfrutar das novas instalacións do ximnasio. A actuación realizada supuxo unha importante mellora, xa que se incrementou notablemente a súa superficie. Ademais, a obra foi realizada en base a criterios de sostibilidade ambiental e de reducción de consumos enerxéticos. Duplicamos o que a habitabilidade deste espacio, pasamos de 90 metros cuadrados a 202 exactamente, cunha mellora moi grande, estamos falando agora co arquitecto municipal que todos os materiales que se utilizaron aquí, casi o 100% de empresas españolas, estábamos dando os datos de cada unha das empresas, e a verdad que quedou isto estupendo para o disfrute de todos os veciños. Unha semana que cerramos con certa frustración e decepción a cumbre de clima, porque non se chegaron a acordos, pois non solamente que as empresas son españolas, sino que ademais que moitas das elementos que se utilizaron para ampliar este gimnasio foran con produtos reciclados, como o caso dos plásticos que se utilizaron no chan, produtos reciclados, así como parte das madeiras e moitos, pois eu penso que tamén é de agradecer. Por lo tanto, non solamente temos unha nova instalación para Boito necesaria, que era unha reclamación que se fixera hai tempo para que hoxe sexa unha realidade, sino que ademais alegramos moitísimo que dende se tivera esta sensibilidade dende o Concello, dende o arquitecto municipal para facer con materiales reciclables. A actuación contou cun orzamento superior aos 81.000 euros. Boa parte do total foron aportados pola Xunta a través da Secretaría Xeral para o Deporte. Dende o Concello destacaron tamén o resultado das obras, que virán a dar resposta ás propias necesidades dos usuarios do complexo.